Nos exiximos un calendario inmediato de derogación, de anulación de todas as reformas que significan o saqueo e o roubo ao conxunto do pobo e da clase traballadora e, de alguna forma, o que pretendemos é que a nova ministra atenda estas reivindicacións. E non o imos facer agardando acontecimentos, senón saindo a defender precisamente coa mobilización, dai que teñamos suspendido a xornada de folga, retomándoa en calquer momento, se vemos que ese calendario de inmediato non se ve efectivizado nestas anulacións polo goberno do PSOE e pola nova correlación de forzas, e en todo caso, da 19 de xuño, facemos unha xornada nacional de mobilizacións precisamente porque apostamos que vai ser e é a mobilización a que vai conseguir estas políticas alternativas. Nos entendemos que a derogación da reforma laboral do 2010, que xa se iniciou con Zapatero, que despois o Partido Popular multiplicou nos seus efectos devastadores e que foi un auténtico golpe de Estado para as relacións laborais. Falamos da derogación da reforma laboral do 2012, falamos da derogación da reforma das pensións do 2011 e da derogación da reforma das pensións do 2013, falamos de toda unha serie de medidas que sobre a base da derogación plantexamos políticas alternativas que, desde logo, fagan posible que ter un traballo garante a vivir en condicións dignas. Estamos xa, no pouco que levamos con este goberno, xa cansos, camiño da fartura, de ver que se acumulan xestos, anuncios, mas que non se toman nin se adotan en medidas firmes e decisivas. Insisto que a situación social, nacional, que vivimos é de auténtica emerxencia e entendemos que eso se ten que traducir de inmediato, canto menos, nun calendario, nunha definición para que nos próximos meses vexamos que é real.